Imos coa información deportiva. A Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro pechou a temporada para o récordo conquistando a Copa Deputación. As boirenses deronlle a volta ao duelo para superar o Victoria por 1-4. Domingo de celebracións en Boiro, o Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro sumou o seu segundo título para pechar por todo alto unha temporada de sobresaínte logo de facerse coa Copa Deputación da Coruña, trofeo que se suma á Copa do Sar. As boirenses firmaron un doblete histórico, aínda que o seu duelo co Victoria B non foi un camiño de rosas. As pupilas de Miguel Ángel Ramos saltaron o verde da Marola coa súa proposta clara e estiveron moi serias dentro do subio inicial. A pesar de contar con baixas, as barbanzas non perderon a confianza e a ilusión, pero as súas rivais tamén saíron coas ideas claras e aos 10 minutos de xogo as coruñesas adiantaronse no marcador logo dun gran gol de Ambra. Golpe para as boirenses que mudaron o seu plan de partido. Sen embargo, continuaron fiéis ao seu estilo e foron acumulando ocasións de gol. A insistencia tivo o seu premio e a media hora de xogo Gabriela firmou o tanto de empate e só 3 minutos despois Carla anotou o segundo tanto boirense para darlle a volta ao marcador. O dominio seguía sendo do Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro, que monopolizaba as ocasións, aínda que o gol da tranquilidade fíxose de rogar. O 1-2 mandaba no marcador o descanso e non se volveu a mover ás 2 minutos finais, cando as boirenses non perdoaron. No 86, Laura mandou o esférico ao fondo da portería rival para sufocar calquera intento de Victoria de meterse no partido, e xa no engadido, Laura firmou o seu particular doblete para facer o definitivo 1-4. Gran triunfo da Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro ante un gran rival, segundo título da temporada para as boirenses que completaron unha campaña para o recordo.